que siga a misión sendo a mesma. Nacimos porque temos algunha cooperativa que está dentro do grupo ou ben que se fusionou e, por tanto, nacen as caixas rurales. Pero outro momento agora as caixas rurales de distintas... Ben, estas son fotografías que rescatei perdón. Buenas. Estamos muy bien, todo. La verdad es que... Ahora no. No, es que ya llegamos tarde. Na operativa da vosa actividade bancaria e financiera. Trasladarlle algunhas claves nas que estamos no sector da economía social galega. Quixera reflexionar superficialmente como foi o papel significativo que tivo a Igrexa. O presidente do Consello Económico e Social, a mí mesmo, o equipo da Consellería para estar... A economía social en Galicia é relevante polos seus números e tamén polos seus valores. E os números que nós traballamos, co permiso da Universidade e a Facultade de Económicas de Santiago, a nós nos sale aproximadamente unhas 100.000 personas que traballan en empresas que teñen unha relación directa coa economía social. 100.000 personas. Un de cada 11 fogares viven do que comúnmente se chama economía social. Eso representa máis do 6,5% do PIB, no entorno do 7% do PIB, e cada 3 días se pon en marcha unha nova empresa de economía social. Estos son os datos do pasado ano, a pesar da pandemia, o cual acredita que estamos ante un sector económico do país que ten unha enorme responsabilidade. Decía que estos son as cifras, pero tamén os principios, a responsabilidade, a solidaridade e a integración. Se nunha empresa privada estricta, unha multinacional, pois a responsabilidade é imprescindible. Nunha empresa social, a responsabilidade ten unha relación añadida co compromiso ético que conflúe na propia empresa, no seu propio obxectivo social e co compromiso dos traballadores que a conforman. A responsabilidade, a solidaridade, a integración, o sentimento de comunidade e a cohesión social é superior na economía social. E iso, evidentemente, é un plus que interesa a calquer país, a calquer comunidade autónoma. Os cooperativistas, os centros especiais de emprego, as sociedades laborais, as empresas de inserción, non só encarnan un modelo de negocio responsable, senón que son exemplos de unha xestión empresarial con vocación de transparencia e tamén con vocación de excelencia.